exterior. Desde dúas ópticas. Unha sería se realmente no exterior nos coñecen, se no mundo saben quen somos. E realmente cando non sei se vos pasou a vos, pero cando eu viaxo por aí, moi rara vez alguén sabe o que é Galicia ou identifica Santiago de Compostela coa súa capital. Mesmo moitos peregrinos que veñen aquí a Santiago de Compostela se dan conta que están nunha nación un poquinho diferente de España ou que temos un idioma propio. É algo que está absolutamente oculto por os motivos que sexan. O sea, que culturalmente non nos coñece ningún tanto, realmente falando. Sin embargo, en canto a, digamos, relacións económicas co exterior, temos unhas relacións ben máis boas do que penso que a media da xente cree. Somos un país exportador, exportamos máis do que importamos e ademais exportamos produtos industrializados. Roupa, barcos e coches, me parece que eran os que máis exportados. E exportamos fundamentalmente a faixa atlántica, a España, a Francia e a Portugal, que vai ser pronto superado por Noruega, que tamén está no Atlántico. Entón, bueno, nun principio a valoración neste sentido sí sería positiva. No exterior sí estamos ganando diñeiro. Iso sí, que queremos que sexa, partindo desta base? Pois queremos que sexa máis, que Galicia basa máis, e para iso temos que buscar aliados máis aliados no exterior. Se hoxe non temos máis aliados ou prácticamente non temos ningún aliado no exterior, non é porque sexa algo imposible, porque ningún goberno galego o intentou antes. De feito, en España, País Vasco ou Cataluña acabanse dos seus contactos internacionais e non é un problema que sexa unha comunidade autónoma. É simplemente traballar neste campo. Tamén debemos aproveitar o talento que ven de fora. En Galicia, ainda que somos un país directamente emigrante desde aí por menos 2 séculos, tamén recibimos moita migración. Esa migración moi dificilmente se pode integrar en Galicia e cando fai no sempre vía España, nunca vía Galicia. E para traballar, que moitos deles teñen carreras universitarias ou nova formación, moi dificilmente tamén atopan aquí traballo. Temos que procurar a súa integración e temos que procurar que as súas ideas suben, pero suben para nós. Tamén procuraría crear unha marca Galiza. A marca Galiza non é como marca país. Marcas país hai infinitada. Unha marca país non é máis que unha unión de un organismo público e varios organismos privados, os que se quieran adherir. Antes, por exemplo, Carlos Durán falaba das eleccións galegas, que se veía tender a poder competir baixo a bandeira de Galicia. Iso é un fantástico exemplo de unha marca país, porque, digamos, nós, o país, gañaríamos notoriedade no exterior, coñeceríamos, ahora mesmo non nos coñece, e, por exemplo, a marca que lle pon a roupa, Cico ou tal, unha calquera que sexa galega, se lle dá a roupa gratis e a con, ela vai ter publicidade tamén gratuita, ao ver a xente do mundo pois que se está competindo e que está apoiando, neste caso, pois a nosa nación. Tamén me gustaría propor un Centro Galego de Negocios Internacionais que non é máis que unha axencia a que as empresas galegas poidan ir cando quieran ir ao exterior. Estas axencias son comuns, existen en todas as democracias liberais e a súa función fundamentalmente de información e de formación. Isto quer dicir que se eu, por exemplo, teño mesas e as quero levar a Estados Unidos, podo ir a miña oficina, neste caso o Centro Galego de Negocios Internacionais, para que me explique un pouco cal é a legislación neste estado, naquel outro, a legislación do país, que idioma falan, ainda que neste caso é obvio, en outros países non está tan claro cal é o idioma de negocios, etc. Sería un pouco axuda á exportación e tamén a importación, tamén é viceversa. Quer dizer, que se alguén en Estados Unidos quere traer mesas para Galicia e non sabe como, seguramente vai a ir a esta agencia para que o asesore. Ben, embaixadas galegas tamén non vou parar moito máis, todos sabemos o que son as embaixadas. Xa hai embaixadas españolas, pero obviamente serven intereses españoles. As embaixadas galegas servirían e darían fidelidade aos intereses galegos, que marca o goberno galego. O idioma galego no mundo, penso que é algo que está infrautilizado e infravalorado, as duas cousas. Eu non sei se o sabedes, pero a nosa lingua é reconhecida a nivel mundial, iso non ten discusión, pero a nosa norma escrita, a norma do ICA e do RAC, non está reconhecida oficialmente ni sequera para Galicia, non é unha norma oficial. O que existe é unha recomendación da Xunta de que le fagamos caso a ese instituto, o ICA, e a Real Academia Galega, mas non oficial. Isto quere dicir que non podemos asignar contratos internacionais en galego e RAC. Entón penso que ten unha solución fácil que é asignaros en acordo ortográfico, que é un acordo que se firmou xa hai 20 anos, no que participou unha delegación galega e que está plenamente reconocido tamén para nós e que nos pode dar ese beneficio de non ter que empregar o español ou o inglés, que como estamos firmando a día de hoxe os contratos galegos, o 99,9%. Isto levanos ás relacións coa lusofonía ou a galeguía, como lle empezan a chamar agora os brasileiros.
Son relacións que non existen, que están absolutamente explotadas, e é moi fácil de ver, non sei, por exemplo, aquí Brasil e Galiza, non? Que Brasil pode ser a porta nosa para América do Sur, ou Angola para África, ou Macao, que andar por aquí, tamén para nós, e viceversa. Eles a través de nós poderían entrar en Europa. É dicir, son unhas relacións realmente a promocionar, como mínimo a estudiar, porque é algo tamén que nunca ninguén fixo, porque non ten interés por os motivos que foran. As relacións con España pois van ser unhas relacións difíciles, pero que tamén convén promover. Van ser difíciles porque non son relacións entre iguais, que a veces se nos olvida isto. España é un Estado e nós somos unha rexión española, unha comunidade autónoma, é dicir, a soberanía nosa é a soberanía española, non existe unha soberanía galega. Entón, temos que fomentarlas, pero sendo conscientes da súa dificultade, e temos que fomentarlas no sentido de nos gañar peso en España, no sentido un pouco de incidir no que xa se ten falado mesmo nos nosos programas políticos, por exemplo, no federalismo fiscal e, digamos, outras cuestiones tendentes a equilibrar un poquinho a balanza. Eles agora están aquí e nos aquí moi abaixo. E que nos queda? Bom, as relacións Galicia-Atlántico. Vendo ese mapa, pois xa dá unha idea do importante que é unha área xeográfica, porque temos moitos veciños culturais, tamén históricos, está absolutamente infraexplotado e podemos axudar a ganar visibilidade non só nesa faixa atlántica, que é super fácil, dice, para un irlandés, por exemplo, que nos fagamos unha ruta turística celta por Galiza, ou para un noruego que fagamos unha ruta de petroglifos, é algo moi vendible, moi ben ofixo. Pero que máis se dixo podemos ayudar. Serían moitos amigos, como podedes ver, e poderíamos axudar moito tamén a gañar peso e relevancia na Unión Europea. Entón, penso que tamén é prioritaria. E máis nada, ata aquí. Gracias.